O 28M deixa moitas novidades nas Rías Baixas, por exemplo, o PP primeira forza en Vila García ou na cidade de Pontevedra, maiorías absolutas pro Partido Socialista en Meis e Boiro e outra pros populares en Poio, tamén boas novas para o BNG con maioría absoluta en Catoira e alcaldías como a de Pontecesures e Muros. Nesta noite imos repasar como queda o novo panorama político da nosa contorna neste contrastes análise, un faladoiro con xornalistas dos medios da nosa contorna, nun programa no que tamén imos entrevistar a Luís López, o presidente provincial do Partido Popular, a quen imos preguntar, entre outras cousas, que vai ser o próximo presidente ou presidenta da Deputación de Pontevedra. De contado, contrastes análise en Canal Rías Baixas. Que tal, saudos? Moi boa noite. Xa temos debuxado o novo mapa político das Rías Baixas, así que agora o que toca é analizar como queda o reparto de poder nos diferentes concellos da nosa contorna. Para iso organizamos este contrastes análise cos mesmos xornalistas que hai agora 8 semanas facían as súas primeiras quinielas de a ver como ia quedar todo nos nosos 30 concellos. Son os mesmos xornalistas que esta noite, coa cita das urnas xa celebrada, pois van a analizar o que vai pasar nos vindeiros 4 anos nas comarcas de Rías Baixas, así que xa pasamos a saudalos. José Pereira, director do Diario de Arousa, moi boa noite. Hola, boa noite. Pedro Pérez, director adxunto do Diario de Pontevedra, moi boa noite. Boa noite. Maruxa Alfonso, xornalista de La Voz de Galicia, moi boa noite. E, por último, Juan de Sola, xornalista de Onda Cero, moi boa noite. Boa noite. Moitísimas grazas aos catro por estar hoxe aquí. Supoño que, como a min, estaréis tamén un pouquiño de resaca electoral con todo o que tivemos que vivir e traballar nas últimas xornadas, como foi nos vosos respectivos medios esta cita coas urnas, que sempre son moi intensas para os xornalistas tamén. Por exemplo, no Diario de Arousa, que estevechedes aí moi atentos, non, as nosas comarcas. Sí, nos medios locales o traballo nas eleccións municipais pois é intenso. E, bueno, quero aproveitar pois este tempo tamén para felicitarvos a vos, porque fixestes un traballo moi importante con debates que situaron a cidadanía pois no sentir político de cada formación, de cada pobo. E, bueno, nos medios sí, vívese con moitísima intensidade, sobre todo porque realmente os políticos pois sinten estas eleccións porque se lles vai a vida por unha fotografía, se lles vai a vida por 3 líneas máis a unha crónica ou a outra. O sea, foi unha campaña esta, a verdad, un pouquiño por momentos tensa. Pois grazas e parabéns tamén polo traballo dende Diario de Arousa. A ver, no Diario de Pontevedra, como se viviu ese 28M? Pois súmome os parabéns de José Pereira hacia vos e tal. Creo que fixechedes unha cobertura informativa da campaña espectacular da noite electoral. Non hai nada máis que parabéns. Nos medios, como decía José Pereira, vívese de unha maneira moi intensa porque chegan os resultados a última hora e ainda por riba nesta ocasión a Diputación cambiou de lado a 1 da mañán, entonces todo eso fixo que tuveramos que facer, vamos, un sobreesforzo, non? Pero bueno, máis alá de que fallara a página web do Ministerio do Interior, menos mal que funcionou a aplicación. Sí, que esos espectadores na noite electoral non se decataron, porque podemos contar todo, bueno, dun xeito un pouco máis improvisado do que se tiña previsto, porque caeu a página onde consultábamos os xornalistas os datos e foi un pouco un xogo de improvisación e de lectura ao mesmo instante no que o estábamos interpretando nós ou estábamos contando, non? Tamén nos medios locais, neste caso na radio, tamén moita intensidade, non, Juan? Sí, a verdade é que ademais ese apunte é fundamental, é dicir, que o hosting do Ministerio do Interior teña este tipo de dificultades de acceso informativo. A verdade é que unha noite electoral é incomprensible, ¿no?, que non se fixese unha previsión con respecto a esta cuestión. A nós, por exemplo, tocounos en directo, casi en directo, menos mal que tiñamos alternativa que exploráramos anteriormente, que era a app, que si funcionaba, que non funcionaba era a página web, e polo tanto aí pudemos máis ou menos ir ou seguir o ritmo da noite electoral, pero sí que se complicou por esa cuestión, porque a información oficial despois se pode interpretar de diferentes xeitos, pero foi noite intensa e non quero falar do día posterior, porque o día posterior tamén
un día difícil de cubrir, especialmente porque todo o mundo reacciona, todo o mundo fai lecturas, e tamén súmome a esa cobertura que fixo o canal Rías Baixas, que tamén o seguimos de refilón, porque esa noite tamén estábamos a traballar, pero o seguimos de refilón, e de logo o traballo foi encomiable, un esforzo ademais, xornalismo local de altura, polo tanto, os meus parabéns, non só persoalmente, senón de todo o equipo de Onda Cero. Pois gracias, tamén parabéns para Onda Cero, tamén parabéns para os compañeros de La Voz de Galicia nas súas distintas edicións das nosas comarcas, tamén unha noite moi intensa, non, Maruxa? É unha noite moi intensa porque é algo contrarreloj, non? O sea, ti queres ter os resultados canto antes para contarllos a xente e ademais tes unha hora de peche que supoño que os compañeiros de prensa les pasa o mismo porque non podes prolongar indefinidamente o envío de periódico porque senón non chega o día seguinte aos quioscos, entón é todo como moi tenso, non? Pois vai salir, e aparte eu creo que a novedade deste ano, non? É que foi todo sorpresa da sorpresa, non? Porque cando estás nesto sempre dis, bueno, isto está controlado, máis ou menos, podo ir tirando por aquí. Esta noite non, o sea, este domingo iban saltando un tras outro todos os concellos e todas as previsións iban caendo unhas detrás de outras. Pois, así que precisamente unha das sorpresas, xa comentaba Pedro dende Diario de Pontevedra, foi que o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego perderon a Deputación de Pontevedra, pasa a mans do Partido Popular de novo con maioría absoluta. A propia presidenta provincial comparecía a súa derradeira comparecencia como presidenta da Deputación o pasado luns. Ela mesma nesa rolda de prensa recoñecía que non contaba para nada con eses resultados que lle quitan a Deputación ao PSOE e ao Bloque. Isto era o que decía o pasado luns. Para nada esperaba eu este resultado, o sea, o digo con toda claridade, para nada. Estaba absolutamente convencida de que íamos a ter un extraordinario resultado. De feito, se nos comparamos co resto de Galicia, foi extraordinario o resultado, non? Non o contaban para nada ese resultado, neste caso creo que unanimidade, ninguén agardaba esa sorpresa, non de última hora, ademais de última hora, ben última neste caso, non? Unha sorpresa, como decíamos antes, para nós, para eles, para todo o mundo, non había ningún sondeo que dixera que albiscara unha posibilidade de cambio na Diputación. Evidentemente, Carmela reflexionaba sobre as súas sorpresas sobre a Diputación que deixa o futuro goberno. Ora hai que decidir, ou teñen que decidir no Partido Popular quen vai a ser a próxima presidente da institución provincial. Porque hai moitas quinielas, moitos nomes enriba da mesa, moitos nomes de muller aínda por riba, enriba da mesa, non? Sí, a verdade é que foi sorpresa, non sorpresón, porque aparte, quero contar unha anécdota que acontecera na noite electoral. Eu estaba na sede do Bloque Nacionalista Galego contra as 11 menos 5, que acababa de facer a primeira valoración Miguel Anxo Fernández Lores, despois de coñecerse casi a totalidade do escrutinio no caso do Concello de Pontevedra, na capital. E claro, estaba arropado, estaba flanqueado en esa escenografía por Cesario Mosquera, vicepresidente da Deputación, agora en funcións, e lle consultamos que como cal era a súa valoración con respecto ao control o futuro goberno da Deputación de Pontevedra. As 11 contra as 11 da noite se falaba de que a Deputación estaba todavía en mans do PSOE e BNG. A cousa pegou un volteo absoluto en esos 60 minutos posteriores, é dicir, que foi unha cuestión absolutamente inesperada, porque Luis López, presidente do Partido Popular na provincia de Pontevedra, comparece a 1 da madrugada solicitando disculpas a todos os medios pola hora, porque é unha hora impropia, creo que é a primeira vez que se convoca unha rolda de prensa a 1 da madrugada, pero, dende logo, claro, aí comezas a ver o mapa de distribución de voto. O Partido Judicial de Tui, que foi un dos fundamentais, co masivo voto de Porriño, o Partido Judicial de Vigo, que todo o mundo concentraba o voto, a mirada no voto de Vigo, pero despois o de Bayona foi fundamental, e despois en Pontevedra, co Partido Judicial de Pontevedra, co voto de Cangas, voltean e deciden a Deputación de Pontevedra e pasan de 11 a 14. Claro, se estábamos vendo os partidos judiciais polo nome propio e non pola súa circunferencia concreta, non? E aí está a sorpresa. Sí, realmente foi unha sorpresa, porque penso que o Partido Socialista pensaba realmente que iba
a mellorar os resultados, polo menos a priori. As enquisas que se foron dando os distintos medios de comunicación nos días previos, pois todo apuntaban a iso. O que pasa que na noite electoral, pois efectivamente, deuse un vuelco importantísimo, máis que nada pola subida contra pronóstico, digamos, que non se contaba tanto do Partido Popular en determinados feitos, como falaba ahora Juan, como en Cangas ou en Bayona, que foi espectacular. Circunscribíndonos a comarca do Salnés, pois tamén o Partido Popular incrementou moitísimos votos, por miles de votos, e o Partido Socialista foi perdendo apoios, aínda que penso que non tanto poder municipal. Bueno, pois malas novas para Partido Socialista na Deputación de Pontevedra, tamén unha noite algo complicada na Casa Socialista en Vilagarcía. Ali o Partido Popular pasou a ser a primeira forza nesta localidade. Van ver de contado os datos de como queda o pleno de Rabella. O Partido Popular, como lles digo, primeira forza, empata en concelleiros co Partido Socialista, que pasa de 12 a 9. O BNG pola contra mellora os resultados, tiña un e agora queda con 2, e resiste Juan Fajardo de Esquerda Unida cun único concelleiro, así que comezamos polo diario de Arousa, se vos parece neste caso, a sorpresa en Vilagarcía casi que dobre, por unha banda, ao Partido Popular como primeira forza e o desplome e a perda da maioría absoluta de Alberto Varela, non? Si, aí a gran triunfadora das eleccións foi Ana Granja. A súa elección como candidata pois foi un pouco así, digamos, de puntillas, un pouco para non descontentar a ninguén, pero ela pouco a pouco fíxose con un liderazgo sólido, sin estridencias, sin levantar a voz, e triunfou a normalidade dunha persoa, o trato coas persoas, darlle a política pois a importancia que ten, pero sempre desde o punto de vista do sentir do veciño, e penso que contribuíu aí tamén un pouco a perda do electorado socialista, que, digamos, que quiso facer moitísimas cousas neste período de 4 anos. As ciclovías, no medio da pandemia, as peatonalizacións, todo foi demasiado, digamos que, penso que rápido, si, digamos, se centrara pois nunhas peatonalizacións ou nunhas ciclovías con aparcamentos alternativos, etcétera, etcétera, pero non todo xunto, pois quizáis a xente daríalle tempo a digerilo, e non que se fixo un pouquiño de bola, digamos. Punto forte de Ana Granja neste caso a súa proximidade, non? Coa veciñanza, unha candidata, unha veciña moi próxima á cidadanía, non, Maruxa? Eu creo que o principal erro de todos os partidos en Vilagarcía foi que subestimaron moitísimo a Ana Granja, non? Incluso eu creo que hasta os medios a subestimamos un pouco e non supemos ver que realmente era unha candidata que a xente si quería, non? Porque é unha candidata moi cercana, que sabe escoitar a xente, e a partir de aí, eu creo que aí radica moito o seu éxito. Quizá tamén o que decía José, de que non é unha persoa estridente, non hai grandes confrontacións, ela vai facendo e eu creo que aí está parte do seu éxito. E tamén estou de acordo en que concentraron demasiadas cousas, o sea, as peatonalizacións, os cambios de sentido de rúas, todo o que afecta ao tráfico é un tema moi sensible. E é certo que o camiño quizás sea ese, non digo que este mal feito, nin nada así, pero que o mellor non podes impoñelo todo de golpe, non? Tes que ir pouquiño a pouco. O camiño é ese, quizás no modelo de cidade tendes a eso. Claro. Temos a Pontevedra tamén, que non que completamente de acordo, pero o que pasa que foi penso que demasiado concentrado. Claro, ti pensa que pasaron de nada, porque hasta aí nada, Vilagarcía cantas rúas tiña peatonales. Pois iría unha ou dúas, a concentrar absolutamente todo, o sea, todo, e a cambiar todo. Entonces, claro, creo que a xente eso non puido asumilo e creou ese descontento. Estaba a lembrar, mentre escoitaba a Marusa e a Xosé, que en Pontevedra tamén se deu unha situación máis ou menos paralela, non? Atrás, cando Fernández Lores e o seu goberno deciden, bueno, pois expandir ese modelo de cidade máis alá de rúas principais, entón chega o castigo, lembro que foi cando o partido PSDG de Teresa Casadi aí conquista electorado, chegan casi a esa paridade de voto. A mellor Alberto Varela xestionou mal ese plan, non atendendo, por exemplo, experiencias como a que acontecera en Pontevedra, e a lo mellor aí está, por unha banda, o castigo. A segunda parte que a mí me chama a atención e o percibir na campaña foi sintomático, o perfil baixo que presentou Alberto Varela
non sei se por cansancio, relaxación ou por unha percepción persoal e profesional, pero percibín que a súa candidatura, o seu proxecto, non tiña esa enerxía, esa brillantez que tiña, por exemplo, Ana Granja ou que tiñan outros candidatos de Vilagarcía. Eu tiña claro que a maioría absoluta non estaba nada clara en Vilagarcía, estaba nunha situación complicada. Dúas maiorías absolutas consecutivas. Por iso. Quería interrumpir, Pedro. En todo caso, Alberto Varela vai a seguir sendo Sí, alcalde de Vilagarcía e vai a ter 4 anos para acabar de explicar todo ese modelo de cidade a donde quere levar a Vilagarcía. Vai se complicar a cousa, porque Bueno, pero... está acostumbrado a gobernar en maioría e agora de repente hai que negociar, pactar, falar e... Bueno, pero Bueno, o seu primeiro mandato foi en minoría. Pero como dijo Juan de Sola, si toman de exemplo a Pontevedra, en Pontevedra levan 20 e tantos anos gobernando con apoio do PSOE, aquí pode pasar ao revés, non? O sea que eu creo que aí, se se queren entender... É unha clave importante. Alberto Varela estaba a recibir grandes inyeccións da Deputación de Pontevedra nos seus proxectos. Esperemos agora, coa nova Deputación, se sigue ese ritmo de investimento en este concello concreto, non? Bueno, que a nova Diputación hai que ver como se articula. Bueno, pois tamén houve malas noticias pro Partido Socialista no Concello do Grove, que Cacabelos tamén perdeu a súa maioría absoluta, non é a primeira vez que Cacabelos se ten que enfrontar a un goberno en minoría, xa de feito foi alcalde durante 2 mandatos con gobernos en minoría, a cousa na localidade de Meca queda dese xeito, o Partido Socialista baixou ata os 8 concelleiros, tiña 10, o Partido Popular medra un chisco, tiña 3 e agora queda con 4, tamén medra Esquerda Unida que tiña 2 e agora sobe ata 3, e no caso do BNG pois queda como está, así que un poquinho tamén como en Vilagarcía, da comodidade da maioría absoluta a ter que, cando menos de entrada, xa sentarse a negociar, a ver como se pode dar xeito, non, a este novo pleno nesta localidade. Eu creo que Cacabelos esta vez vai a ter unha papeleta difícil, non para acceder ao poder, non, porque nadie dúbida de que vai a ser o alcalde, pero a partir de aí as cousas van estar moi complicadas porque leva moitos anos. De feito, na anterior vez que gobernaba en minoría non se apoiaba en Esquerda Unida ou no Bloque, apoiábase en Freddy Bea, que foi o que lle conseguiu sacar os salarios adiante, as liberacións, e Freddy Bea non está. Entón, agora non lle queda máis remedio que entenderse con BNG e con Esquerda Unida, cos que non se entende nada ben últimamente, pero bueno. Bueno, pois veremos que pasa no Grove. Imos facer tamén agora parada no Concello de Cambados. Ali únicamente bailou un concelleiro que ganou o Partido Popular, pero pode facer que todo mude por completo nesa localidade. Xo dicíamos na noite electoral, a pregunta é Sabela ou Samuel. Pois ben, as cousas quedan como están a verse aí na súa pantalla. O Partido Popular medrou un concelleiro, quedou con 8, o PSOE mantivo os 4 que tiña, baixa Somos Cambados que tiña 3 e queda con 2, o Bloque resiste con eses 2 concelleiros, e tamén José Ramón Abal, Cambados Pode, que mantén a súa representación, e precisamente, de novo, a historia repítese, José Ramón Abal volve ser clave para determinar quen vai ser o próximo alcalde, ou neste caso tamén alcaldesa da localidade. Non sei se vos xa tedes algunha aposta de por onde credes que se pode inclinar José Ramón esta mesma mañá. Bueno, tivemos unha entrevista con el aquí en Canal Rías Baixas, que xa vimos nas novas, falaba de persoas non partidos, que hai que escoitar a todos. Non sei como credes, se desta volta tamén vai dar a sorpresa como no 2015, cando investía a socialista Fátima Abal. Pode pasar o contrario. Claro, José Ramón Abal foi o que conseguiu que en Cambados chegara a esquerda despois de moitos anos e que agora o que máis probable parece, porque con José Ramón nunca se sabe de xeito definitivo, o que máis probable parece é que pode facer que volva a dereita. E de feito, igual parece a primeira vista máis lóxico e máis cómodo gobernar só cun partido que meterse outra vez nun cuatripartito, do que saliu bastante escaldado, polo que teño entendido. Creo que todos, non? Sí. Que ese é o problema de Cambados, deste mandato que pasou, non? Que todos acabaron moi mal. Claro, e que a él tamén lle ten que doer, en parte, que hai 4 anos, cando
viron que non o necesitaban, pois o deixaran de lado, non? No, no, Sí, que claro. foi un pouco que lle pasou Claro, entre o o sea, ti 19 e o solo- 23, agora volve ser clave que Cambados pode e pode decidir, non, quen vai ser a próxima alcaldesa ou alcalde, veremos finalmente por que vía opta, non sei se queredes engadir. Penso que aquí hai unha variable que é moi importante, que é o feito de que a Diputación vai a ser do Partido Popular. Entonces, ahora, das negociacións para formar un bipartito ou un cuatripartito, pois ese aspecto imagino que ha de xogar un papel importante. Pero bueno, tampouco hai que descartar un goberno en minoría do Partido Popular con Sabela. Eso, hasta o último instante, en Cambados xa comprobamos hai 8 anos, hasta o último minuto, pois non se sabe que si pode haber unha sorpresa ou non. Existe aquí dúas cuestións que personalmente vexo. A primeira é que ten que medir ben con quen quere casarse nesta ocasión, porque se entra en esa coalición co Partido Popular pode acabar fagocitado de cara ás próximas eleccións, é dicir, eso ten que medirse ben, pero bueno, igual interesa. E segundo, tamén, dentro desa negociación, como pode pasar de todo, que poida reclamar ser alcalde, que esa é a outra parte que podería existir. Que non lle pode ofrecer a dereita. O sea, o único que a esquerda lle pode ofrecer para patentalo é ofrecerlle a alcaldía. Esa posibilidade houbo, pero non chegou a callar. Bueno, pois Agora a situación non é a mesma que hai 4 anos. Hai 4 anos tiñan claro que podían presionalo para que e agora non é o mesmo. Pereira, aí a Diputación vai ter moito que decir Sí, tamén. eu penso que sí, porque non é o mesmo ser concelleiro da responsabilidade que sexa, non con todo en contra, pero sin o respaldo, digamos, institucional, non só do Concello, sino da Diputación e da Xunta, que é todo do mesmo color, que ir da mando cuatripartito, que sabe Dios si eres capaz de manter a unidade da sensibilidade durante 4 anos. Bueno, pois outro punto quente na comarca do Salnés é a Illa de Arousa. Ali o Partido Socialista non só retrocede, senón que perdeu a maioría absoluta, situando o Partido Popular como a primeira forza. O PP tiña 4 e agora aí o ben sobe ata os 5. O Partido Socialista tiña 6 e desplómase ata os 3, e o Bloque medra triplicando o seu número de representantes. Tiña 1 e agora ten 3. No caso da Illa, máis alá destes datos, hai moito do que falar, porque claro, xa comentábamos na noite electoral, ten 5 PP, pero podemos dicir que ten algo así como 4 máis 1, non? Porque o cabeza de cartel, Matías Cañón, xa saben, por esa condena por malos tratos, non vai formar parte do Grupo Popular, pero sí os outros 4 concelleiros, cando menos esa é a oferta que lle fan aos outros 4 representantes que acadaron representación, que sí poden sentar no Grupo Popular, pero agora o que está por ver é a quen queren máis, si as siglas do partido ou o cabeza de cartel co que concorreron nesas eleccións. Pode pasar de todo na Illa. De feito, esta mesma mañá tamén nas Novas, falando con Canal Rías Baixas, Matías Cañón dicía que a oferta que lle fai agora aos outros grupos é que el non é do PP, non vai sentar na bancada do PP, así que como forza máis votada tamén poderían chegar a un entendemento por esa vía, así que hai moitas opcións en riba da mesa, aínda que non sei se cadra. Hai que aclarar que vai a ser concelleiro non adscrito, eso se limita bastante. Eu na Illa vexo un goberno de esquerdas entre PSOE e BNG e pouco máis, vamos, hai que ter en conta eso que marca a lei, non? Que pasas a ser concelleiro non adscrito. Non lle das moito percorrido entón as propostas de Matías Cañón. Pero había que preguntarse ahora, os 4 concelleiros que quedan do Partido Popular, que xa dixeron abertamente que iban a apoiar a Matías, pois en que situación quedarían, se serían tamén non adscritos ou se serían do Partido Popular. Eso é unha cuestión que hai que ver no momento que sucedan as cousas. Pero bueno, o gran triunfador da noite electoral, eu penso que foi o BNG, na Illa. Nunca tiveran resultados tan amplios que era na Illa de Arousa, non? Nunca va a pasar a de un... Eu creo que isto sitúa nunha posición de poder pedir algo e de poder entrar a formar goberno, non? Que hasta ahora sempre era, como era 5-1, bueno, ti estás aí para apoiarme e pouco máis. Pero agora que... Claro, que eu vexo eso, non? Un goberno bipartito. O que pasa é que, bueno, ahora igual está a cousa cambiada, pero hai anos Bloque e PSOE tampouco se levaban moi ben na Illa. Xa, pero bueno... Supoño que as tamén é certo persoas que cambiaron. ambos os dous cambiaron de líderes, non? Eso tamén pode facilitar o entendemento, non? Sí. Bueno, aí tamén existe a cultura de que o PSDG era un bastión e normalmente gobernaba o Partido Socialista. Eu tamén quería facer unha reflexión con respecto ao
o importante crecemento que tivo o BNG, sobre todo non só en votos, senón en visibilidade a nivel municipal, que era, cecais, unha das carencias que tiña o BNG, esa dificultade de ser visible na política municipal. Non sabría exactamente, porque cada concello é un mundo, pero en estas eleccións sí que notouse que estaba moi presente entre o electorado, que era unha opción real, máis alá de unha opción que estaba no colexio electoral, non sei se me entendedes, estaba como unha opción xa de goberno, unha opción alternativa, unha opción que ademais ofrece certas garantías ou confianza ao electorado. Existe un salto cualitativo neste tempo de Ana Pontón. Creo que o percorrido de Ana Pontón dentro do BNG a nivel de política autonómica aínda non tocou teito, non creo, a pesar de que ten unha importante presencia no Parlamento de Galicia, que se trasladou, tivo unha traslación a estas eleccións municipais. Bueno, onde ao final tampouco houve sorpresa foi no Concello de Meaño, onde se confirmou esa maioría absoluta para veciños de Meaño, a formación do expopular Carlos Viéitez, que acada esa maioría folgada de 8 concelleiros. Meaño Independente tiña 5 e cae ata os 3. O Partido Popular desplómase, sobrevive cun único representante nas anteriores eleccións no 2019, cando Viéitez era o candidato a cadar os 6 concelleiros, e o BNG, como dicía Juan, pois revive no Concello de Meaño, non tiña representación e agora senta nesa bancada a un concelleiro, e quen desaparece en Meaño é o Partido Socialista, que tiña 2 representantes e desaparece, como digo, dese pleno. Imos ver tamén de contado o resultado electoral en Catoira, onde, como tamén comentaba Juan, se visibiliza esas boas novas pro Bloque Nacionalista Galego, e ademais nun concello complicado nos últimos 4 anos para todas as formacións, con esas liortas que houbo a todas as bandas. Pois finalmente Xoán Castaño é o vencedor desa loita destes últimos 4 anos, maioría absoluta pro Bloque Nacionalista Galego. Partido Popular mantense con eses 3 concelleiros, e quen sae máis ferido de todo isto é o Partido Socialista, que tiña 5 representantes, se queda relegado a tan só 2, neste caso, pois case que podemos decir que hai un claro gañador e un claro perdedor, non? No Concello de Catoira. Os protagonistas do mandato, realmente, non? Empezou sendo Xoán Castaño alcalde, e despois nunha moción de censura, que finalmente non foi moción de censura, pois acabou bastón de mando Alberto García, e, bueno, polo que se ve, aí están os resultados, pois o electorado non entendeu moito ese movimento, que estaba tamén metido, digamos, o Partido Popular, non? E votou castigo a Alberto García e upou ao BNG. O que queda claro nestas eleccións, sobre todo no exemplo de Meaño, é que se vota a persoa, non? Máis que as siglas. Bueno, en porque hubo unha circunstancia moi especial en Meaño. A injerencia do partido no que o pueblo quería. Claro. E entón, isto foi como unha pequena rebelión, non? Si ti ves aquí a decirme o que teño que facer, claro, pero ao final, a quen votan é a persoa, non máis alá das siglas. Es que crearon un líder. Claro. Había un candidato que resultou ser alcalde por ser a forza máis votada, e polas circunstancias daquel voto en urna da mancomunidade secreto, que resulta que... Por eso quería poñelo como exemplo. Creouse un líder local en Meaño. Que, por certo, a historia volve a repetir, porque a mancomunidade do Salnés volve depender un poquinho esas contas do que voten precisamente veciños de Meaño, do que vote Carlos Viéitez, non? Non? Non, porque falta por que se conformen as corporacións. Entonces, depende como fagas as contas. Si tes encamados, por exemplo, a alcaldesa do PP, pode variar esa situación. Pode sacar os 3. Claro, é unha elección moi complicada. Xa non só é... Se alíen de alguna maneira... Claro, es que un pouquiño hai que esperar un pouco que se conformen as quinielas. Podemos facer moitas, especulacións moitas, pero bueno, os datos non son aínda que se poden ser concretos, non, para facer unha avaliación. A mí pareceme que o tema de Catoira, máis alá da lectura política, dentro, digamos, de un contexto máis humano, máis persoal, é de xustiza. É dicir, Xoán Castaño foi elixido alcalde, é relegado, aparte que a cobertura daquel famoso pleno foi complicadísima, porque estábamos en plena pandemia, foi difícil non, casi imposible de chegar, non? Se non fora precisamente por colaboración de algunhas fontes do partido, sería imposible de cubrir aquel pleno. Bueno, digo que é unha cuestión de xustiza porque que se nomea de alcalde
se concreta unha alcaldía e despois ao pouco tempo se fai unha triquiñuela para desbancalo da alcaldía e casi defenestralo e resucita, non? E demostra nestas eleccións que ademais é un candidato con garantías e con proxecto. Bueno, creo que ao final aquí sí que se cumpre aquelo de que o karma está presente, non? Ás veces en política que unha trituradora pura de carne non é moi habitual que o karma exista, pero neste caso sí me parece un interesante exemplo porque ademais foi tremendamente dificultoso, incluso supoño que para xestionar para o propio Xoán Castaño con dous partidos á contra, non? Que foi o Partido Popular e o Partido Socialista con un Alberto García que tiña unha red importante, non? Baixo o seu control. Era un dos alcaldes máis veteranos da comarca. Ahora, polo menos, ganase tranquilidade, non? Que penso que é importante, ter tranquilidade e afrontar despois o que ven pois con perspectiva, non? E non estar sempre con medo a que te poidan e por detrás, digamos, unha moción ou te podan bombardear. Bueno, pois imos ir á publicidade e á volta falamos de como quedou a cousa pola cidade de Pontevedra, tamén en Poio con esa histórica maioría absoluta pro Partido Popular e tamén repasamos o mapa das comarcas do Barbanza e de Muros e Noia. Bueno, pois aquí seguimos neste contrastes análise, marchamos agora ata Poio ali, o protagonista da noite electoral foi Ángel Moldes, que consegue pro PP esa histórica maioría absoluta nun dos referentes do nacionalismo na comarca de Pontevedra. O PP acada, como ven aí, eses 10 concelleiros que lle dan a maioría absoluta. O PSOE medrou, tiña 3 e agora pasa a ter 4, e pola contra ese desplome do BNG logo da marcha de Luciano Sobral. Marga Caldas, ese todo, conseguiu sumar esas 3 actas para o Bloque Nacionalista Galego, perde 2 polo camiño, e esa histórica maioría absoluta para Ángel Moldes, logo de case 30 anos con Luciano Sobral na alcaldía. De contado, imos escoitar como celebraba Moldes a súa victoria neste 28M. Desde aquí quería mandarlle un mensaxe a todos os veciños de Poio de humildade, de que a nosa intención é gobernar para todos, agradecer a aqueles que nos votaron, pero tamén mandar un mensaxe para aquelas persoas que non nos votaron. A nosa intención é traballar con diálogo e o que pretendemos é mellorar o noso concello. Bueno, pois gobernar para todos, diálogo, como vedes, esa histórica victoria do Partido Popular nun dos feudos do Bloque? Pois hai que felicitar en primeiro lugar a Ángel Moldes. Eu no anterior debate dixen que era o eterno candidato, referíame evidentemente ao símil futbolístico da eterna promesa. Neste caso, a eterna promesa gañou por goleada, o estilo Vinicius, explotou este ano, vamos, o sea, saliuse das súas perspectivas, non? Creo que acadou un resultado histórico en Poio, que evidentemente o enchen de razón cando facía 4 anos quedara ás portas, non? El decía que quedara a 2 mesas 160 votos de acadar a maioría fai 4 anos despois, e despois dese traballo, o que era unha promesa é unha realidade. Poio terá un alcalde despois de moitos anos do PP de dereitas. No caso de Moldes, podemos dicir iso de que a terceira foi a vencida, esta era a terceira cita electoral como cabeza de cartel, como vestía a cousa en Poio, Juan? Pois a verdade é que no pre-eleccións que estive aquí falaba de que era un tema moi aberto, tiña reticencias a que Moldes puidese conquerir esa maioría absoluta por unha cuestión de que él tamén estaba como desgastado, non? Eran 3 intentos, é un home que me consta que traballa moitísimo en terreo, a verdade é que terá que dar algún día a fórmula de onde saca esos folgos, non? Para poder sacar adiante toda esa enerxía, fixo unha campaña bastante proactiva, non? Marga Caldas estivo totalmente desaparecida, ou lle costaba bastante, parece que transmitir esa mensaxe. Non parece doado tampouco recibir un legado de tantos anos de un liderazgo como Luciano Sobral, moi consolidado. Relevar eso en cuestión de meses é moi complicado, entón entendo que pode pasar estas cosas. E o tema de Gregorio Agís no PSDG, pois parece que non acabou rentabilizando toda a xestión que ven realizando durante, non digo el, sino digo electoralmente, non recibiu ese parabén o
bueno, pues non recibiu ese apoio, ese aprobado por parte que él esperaba por parte do electorado do Concello de Poio. E tamén tiña claro, que eso tamén o dixen aquí, se pode revisar perfectamente nos vídeos de Canal Rías Baixas, que era a única e última oportunidade de Ángel Moldes de poder estar aí como candidato do Partido Popular. A partir de agora, bueno, pois tamén surde unha gran pregunta, que vai a reclamar Moldes ao partido, que iso é interesante, porque unha maioría absoluta tamén leva a solicitar certas cousas ao partido, Deputación, Xunta, en fin, como vai a estar esta cuestión no Concello de Poio. Esa beira da ría de Pontevedra, pois ao final está gobernada polo Partido Popular, a ver se finalmente isto tamén pode redundar en un entendemento, por exemplo, en seguridade vial, en moitos proxectos que estaban, como digamos, atascados, no Concello de Poio, diferencias políticas, efectivamente, a ver se agora poden prosperar, poden avanzar. Bueno, pois de Poio marchamos ata Pontevedra, ali tamén, bueno, podemos dicir algo así como ledicia a tres bandas, porque no Partido Popular contentos porque pasan a ser a primeira forza, tiñan 9 e agora acadan eses 11 representantes, tamén contentos no Bloque, aínda que retroceden 2 actas, tiñan 11, quedan con 9, porque todo apunta a que Lores vai seguir outros 4 anos, e tamén contentos no Partido Socialista, porque conseguen mellorar os resultados e incrementar a súa presenza no Pleno, porque tiñan 4 concelleiros e agora van ter 5, así que pois ledicia repartida entre as 3 únicas formacións que finalmente acadaron representación en Pontevedra. Imos escoitar o alcalde candidato, neste caso, do Bloque Nacionalista Galego, dicía na noite electoral que esa perda de 2 concelleiros é un toque de atención e que toma nota do recado. Teño que decir que, efectivamente, os resultados mándanme un recado, un aviso, que queren que o faga moito mellor. É obvio que a lectura pode ir por aí e eu tomo nota. Quero dicir que tomo nota, necesito apoio para ser alcalde, non? É obvio que hai unha lista que é máis votada que a nosa, pero eu entendo que os cidadáns de Pontevedra queren que o BNG siga na alcaldía e Miguel Anxo Fernández Lores tamén. Bueno, pois di Lores que ele entende que a cidadanía de Pontevedra, aínda que perdeu 2 concelleiros, o que quere que siga na alcaldía. Valoracións por aquí, por esta banda. Hai que, o primeiro é felicitar aos 3, a Rafa Domínguez, a Lores e a Iván Puentes, porque os 3 acadaron o que perseguían, non? Rafa Domínguez foi a lista máis votada, Lores, co apoio do PSOE, vai a seguir sendo alcalde, porque non se ve outra posibilidade, e Iván Puentes mellorou os resultados do seu partido, o sea, non se lle pode pedir máis tampouco, o sea, que eu penso que fai ben en tomar nota o alcalde deste toque de atención. Pasoulle xa, cando Telmo Martín se presentou a alcaldía por Pontevedra, que acadou 12, mantiverán aí, gracias ao PSOE que subira, mantiveran aí o tipo. Eu creo que fan ben volver a tomar nota de que hai que volver a escoitar máis a xente, de que hai que seguir, como di o alcalde sempre, avanzar, pero escoitando a xente, non? Eu creo que o contrapunto lle vai poñer neste próximo mandato Iván Puentes o seu apoio. Penso personalmente que é un café para todos, non? Realmente unha repartición casi equitativa emocionalmente, non? Despois os resultados, evidentemente, creo que o PP agardaba ter esa campanada como pasou en Poio, que non se logrou, pero bueno, Rafa Domínguez, cabe dicir que dende que asume o liderazgo do Partido Popular ven medrando, é dicir, non tivo ningún tipo de baixada en ningún tipo de contienda electoral, por lo tanto aí veremos a ver se a terceira neste caso pasa efecto Moldes, pero en Pontevedra, que pode pasar, porque tamén Fernández Lores vai a sumar 4 anos máis como, supostamente, como alcalde. Serían 28 se remata o mandato, non? Se non temos sorpresas na investidura, que todo pode pasar. Bueno, no caso de Fernández Lores, eu creo que o tiña perfectamente medido. É un home xa con moita experiencia en política, sabe perfectamente medir os tempos, de feito en campaña
bueno, pois estivo moi proactivo, aí creo que foron os máis proactivos. Creo que foi a campaña de Fernández Lores máis proactiva de todas, non? Das que coñezco eu personalmente. E aí notábase que o BNG necesitaba buscar votos en lugares onde a lo mellor estaban indecisos ou se perderan, non? Dicir tamén que perdeu bastante forza o BNG nas parroquias, como publicaba o Diario de Pontevedra onte martes sobre esa repartición. Eso se sostén con ese voto máis urbano, non? Aí ten que medir un pouco cales son as súas políticas de cara a este próximo mandato. En canto ao PSDG, bueno, tamén aquí existen dúas cuestións. Iván Puentes cambiou completamente o estilo do Partido Socialista en Pontevedra, un estilo completamente novo, renovado. Por outra banda, se distanciou do Bloque Nacionalista Galego, cousa que non pasaba en anteriores eleccións municipais, buscou esa distancia, incluso existiron momentos de agresión intensa, agresión por cuestións de modelo e por cuestións de visión da cidade. E, por outra banda, un efecto que é externo a Iván Puentes, que comprobei nestas eleccións municipais, que aquela localidade ou aquel concello onde o PSDG estrea candidato lle funciona. Non sei por qué, pero existiu ese efecto que cando renovou a candidatura ao Partido Socialista tivo un resultado mellor que nas anteriores eleccións de 2019. Pasou un poquinho en Pontevedra, como tamén pasou en Vilagarcía, volvendo a Vilagarcía no tema do rural, finalmente o centro, podemos decir, moi coidado, moi atendido, pero quizáis esas parroquias a hora de votar, cando toman a palabra, cando castigan, por exemplo, a Lores en Pontevedra, por exemplo, no caso de Vilagarcía tamén castigaron determinadas zonas ao Partido Socialista, por exemplo, Vilaxoán, que normalmente vota socialista, primeira forza en Vilaxoán o Partido Popular, ou seja que o rural, que tanto se falou ademais nos 30 contrastes electorais, todos os candidatos falan sempre do rural, pero parece que unha vez que pasa a campaña tamén se esquecen do rural e que agora lles pasa, non, nestes dous casos que tamén lles pasou factura, non? É o eterno dilema, non? Porque invertir no rural parece que non se ve. Non luce o mismo que facer unha gran obra no centro, que peatonalizar rúas, ou que... E entón, claro, moitos veciños do rural atopanse con que non teñen nin servicios básicos. Entón, é lóxico que a hora de votar, pois que castiguen a quen non pasou por ali en 4 anos, non? O tipo de inversión, eu penso que é diferente. No rural ten unhas peculiaridades, unhas necesidades distintas, evidentemente, ás do centro. Por exemplo, desbrozar pois os camiños, as malezas todas que inveden as zonas, eso é os parques, eso é fundamental. O saneamento non se ven. Cantas veces nos coitamos, non, é que investimos, pero é dese investimento que non se ve, que vai soterrado, non? Os do rural teñen que facer a súa vida no centro, dependen de coche, mentres non hai un servicio de transporte pois adecuado a horarios, etc. Entón, atópanse cos problemas de aparcamento, atópanse cos problemas dos atascos, atópanse con todos estes problemas que falábamos ao principio e que influen realmente. Non é o mismo que veña un visitante que aparque o coche nun parking ou onde sea, que bonita é Vilagarcía, porque realmente é unha cidade bonita, que ter que facer vida ali, traballar, irte... Baixar todos os días, facer a compra, facer recados, administrativamente, claro, sí que é certo que sufren... Topas un medio problema que por eso decía da indigestión, que hai que, do principio, que había que facerlo a maior un poquinho por partes esas cousas. Bueno, pois analizado xa todo o que pasou nos concellos de Canal Rías Baixas da provincia de Pontevedra, imos repasar os concellos da provincia da Coruña, ali boas novas, por exemplo, pro Partido Socialista no concello de Boiro, que se fai coa maioría absoluta, tiñan 5 concelleiros os socialistas en Boiro, maioría absoluta con 9, baixa o Partido Popular, queda con 5, tiña 7, o Bloque mantense e tamén se mantén Boiro Novo, así que boas novas neste caso para o Partido Socialista, unha das poucas maiorías absolutas para o Partido Socialista na nosa contorna. Temos, por exemplo, tamén a primeira maioría absoluta de Marta Giraldez en Meis, así que non todo foron malos datos para o Partido Socialista. Tamén é certo que moitos concellos medrou acadando máis representantes e, neste caso, pois maioría absoluta en Meis e tamén no concello de Boiro, neste caso, beneficioullos,
feito de estar na alcaldía, aínda que cun tripartito no mandato anterior, ao socialista José Ramón Romero, non? Un tripartito na última etapa, ao principio estaba en solitario, Sí. o sea que con poucos concelleiros, creo que tiña 5 concelleiros. Tiña 5 concelleiros, Con sí. 5 concelleiros, pois foi quen de gobernar e de sacar adiante os proxectos. A verdad que é un triunfo da súa xestión, realmente, de saber ver as cousas e rodearse ao final do mandato dos socios que precisaba para levar adiante os proxectos. É un triunfo realmente do candidato da xestión, ao igual que en Meis, que Marta realmente irrumpiu na política como unha líder moi clara na mancomunidade e no seu concello dai o resultado. Que tamén podíamos decir que era eterna candidata porque foi creo que no 2007, 2015, Tiña 2011, Tiña unha 2015... plaza, realmente tiña unha plaza moi difícil. Moi complicada. Moi difícil. Casi imposible, ¿eh? casi- Nadie daba nada por ela e... No momento que tuvo a mínima, aproveitou uno e aí está. Pero en esta ocasión volves a demostrar que si sabes rentabilizar, si eres alcalde, sabes rentabilizar o que fixeches, ao final vas gañar a confianza dos veciños. ¿no? Si non te equivocas demasiado, vémolo agora en Boiro, ¿no? Ou vémolo en Meis. O que demostra o que ti dicías, non? Que moitas veces sí que pesan as persoas, Claro. porque en unha ola totalmente contraria para os partidos do PSOE, estes dous conseguiron decir, no, mira, aquí estamos nós, fixémolo ben e os veciños valoran. No caso de Marta sin dedicación exclusiva, o sea, que atendendo o seu traballo, atendendo os veciños, que non sei onde pode sacar o tempo esa muller. No, pero estuvo moi pendiente de todo, o sea, Por eso. veíala en todo... Sí, pero Non sei, debía de dormir E ao 3 mesmo horas tempo cada día, presidenta pero- da Sí, mancomunidade. pero non esquecía o seu concello, sabes? Non, porque moitas veces luces na mancomunidade que o mellor che luce máis e non, ela Para estaba... acabar ese resultado tiña que estar ao lado do veciño e mirouse na súa xestión. Sí, sí. Sí, Juan. Añadir unha reflexión que máis ou menos é o escenario similar que en Ponte Caldelas, que tamén alargou esa maioría absoluta Andrés Díaz, non? Que máis ou menos un símil de Boiro e de Meis, e dicía esta mañán na emisora, dicía que efectivamente ten que recoñecer que un gran premio polo traballo feito de noite e de día, sen descanso, a contra da tendencia do seu partido a nivel nacional, que está evidentemente laminando moitas comunidades autónomas, como podemos ver, e algúns concellos. Por lo tanto, que dicir, dende a miña lectura persoal, creo que un doble premio para todos esos candidatos, porque, dende logo, o Partido Socialista a nivel nacional en estes intres non está dando a mellor imaxen, ni tampouco ten o vento de cola, non? En ese bo de altura. Por tanto, bueno, como decía Marta Giraldez, Andrés Díaz, en Boiro tamén, se recompensa a persoa, volvemos aquí a esa parte, se recompensa a persoa e non tanto se mira cara as siglas. O factor persoal tamén puido ser determinante no que pasou en Rianxo, ali o Bloque pasou de ser a primeira forza á última en conseguir representación, que medrou e moito foi Rianxo en Común, a formación de Julián Bustelo, que en principio será o próximo alcalde de Rianxo con eses 5 concelleiros, empata co Partido Socialista que tamén medra, tiña 4 e agora acada os 5, e tamén medra o Partido Popular que tamén tiña 4 e agora suma unha acta máis, e pola contra, como lle estou comentando, o Bloque que era a forza máis votada, que tiña 6 concelleiros e que cae ata os 2, neste caso o cambio de candidato, a despedida de Adolfo Muiños, o que foi o alcalde desta localidade durante os últimos 12 anos, pois lle pasa factura ao Bloque en Rianxo, pero a outra cara da moeda para o Bloque nas comarcas da provincia da Coruña podémola encontrar no concello de Muros, ali imos ver de contados datos, o Bloque duplicou a súa presenza no pleno, tiña 2 concelleiros e agora acada os 4, o que abre a posibilidade de que María Lago sexa a vindeira alcaldesa de Muros. A nacionalista, como lles digo, suma esas 4 actas, perde representación o Partido Socialista, que tiña 4 e agora retrocede ata as 3 e rompe Muros Centrado, liderado por un exconcelleiro do Partido Popular na década dos 90, e tamén medra en número de votos e tamén en representantes a actual alcaldesa Inés Monteagudo, candidata do PP, que antes tiña 4 e agora acada as 5 actas, pero todo apunta a que neste caso o bastón de mando vai acabar en mans da nacionalista María Lago, así que xa ven en Rianxo malas novas pro Bloque, pola contra en Muros e noutros concellos, como por exemplo no caso de Pontecesures, o bastón de mando parece que vai acabar en mans dunha muller nacionalista.
Eu creo que todos estes resultados demostran que non hai nada cerrado e que non nada depende dos partidos, non, sino das persoas, como ti decías, porque vemos que o Bloque, que en algúns lados medra como Catoira ou como en Cesures, non? En outros, pois, perde moitísima forza, entón, eu creo que... E tamén que cando non se fan ben os cambios de candidato tamén pasa factura, non? Porque, por exemplo... Moi líder, moi carismático, cambialo, realmente aí resíntese. Sí, pero eu creo que tens que saber facelo tamén, o sea, non podes esperar ao último minuto e deixar todo en mans de alguén que acaba de chegar, o sea... Modelo Cambados, ¿no? Cando faltan 2 anos, exacto, cambiamos de Pollo, por exemplo. Claro. Sí, quizás en Pollo as cousas foran distintas, non? Volvendo a Pollo, se hai 2 anos, Luciano Sobral lle pasase o bastón de mando a Marga, non? O mesmo día pasar no caso de Rianxo, non? Pois seguramente igual estábamos falando de outro resultado, non? De todas maneiras, hai que decir que Gregorio Agís, ao final, si fixo ese sorpaso, case quizás lle daban, non? Pero bueno, non chegou, evidentemente, pois, Ángel Moldes vai a ser o alcalde, pero que a veces non saber facer un cambio a tempo. Claro, es que non mismo que o electorado que a xente vexa o candidato como alcalde ou alcaldesa, a realmente simplemente candidato. Neste caso, por exemplo, no Bloque, Xusto Ordóñez, o novo candidato do Bloque, xa era concelleiro no goberno local, pero quizáis non tivo o suficiente papel, non? A suficiente presenza, non? Claro, hai que darlle o protagonismo de ser el realmente... O mismo que lle pasou a Marga Caldas. Marga Caldas era concelleira, pero non estaba ao frente, non era cara visible, non... E a xente identifica a Luciano Sobral... Pasou en Cambados históricamente, con Tourís, con Luis Aragunde, co actual alcalde. E eu creo que o traspaso do actual alcalde fíxose ben a mediado de mandato e de feito Samuel, non conseguiu moito máis, pero nun escenario completamente contrario e con todo en contra, porque, bueno, non é o mismo gobernar un tripartito que un cuadripartito, non? No, que estar solo, digo, pero eu creo que conseguiu un resultado bastante bo para ser o PSOE de Cambados. Creo que aquí temos que facer unha lectura con respecto ao cambio de candidato, non? Que é unha cuestión natural en política e moi necesaria en moitas ocasións. Interferencias exteriores, é dicir, nesta campaña electoral, nestas municipais, bueno, para algúns non eran municipais, tivemos un debate nacional que solapou absolutamente en moitísimos candidatos e candidatas o seu mensaxe, a súa campaña e casi o seu programa electoral. Casi parecía que estábamos máis por momentos en unhas xerais que en unha campaña municipal, non? De decidir as corporacións. E iso, para construir un candidato express, non? O candidata express, creo que xogou a contra, non? Por exemplo, o caso de Pollo, o caso de Boiro, o caso de outros concellos. No caso de Rianxo tamén non só é cuestión do cambio de candidato no Bloque, tamén pode ser mérito, non? Neste caso de Rianxo en común, que durante os últimos 4 anos fixo unha oposición moi rigorosa, non? Podemos dicir que estiveron aí traballando con tan só 2 concelleiros e ao pé do canón para conseguir finalmente o apoio maioritario dos veciños. Sí, estamos analizando o porqué do resultado. Porque de feito os comuns, as mareas, como que se dilúen nestas municipales ou perden voto. En Vilagarcía desaparecen, en Cambados baixan. Hai moitos menos partidos que antes, con algunha excepción. Ribadumia ten moitos partidos, Cambados ten tamén... Pero estamos tendendo o PP, PSOE, BNG, e algún que outro independiente. 3-4 partidos sin máis. Bueno, pois por último imos ata Noia, ali agardábase quizáis cambio, máis que nada pola cuestión da mina de San Fins, esa polémica do baleirado das balsas desa mina. Finalmente, os resultados pois permiten que Santiago Freire consiga eses 7 concelleiros, que son os mesmos que tiña ata o momento. Pola contra, sorpresa na Casa Socialista con ese cambio de candidato, que retrocede, perde un concelleiro e queda con 4, os noieses independentes agrupados manteñen a representación que tiñan, tamén a Marea Cidadá, que tamén resiste neste caso con eses 2 representantes, e o único cambio que hai é ese incremento para o Bloque, que acada esas 2 actas, é dicir, a representación que perde o Partido Socialista gaña neste caso o Bloque. Moito se fala unha precampaña de que a mina de San Fins, toda a polémica para o sector marisqueiro e todo iso, que lle va a pasar factura o alcalde de Noia, e finalmente vemos que neste caso quizáis os medios de
de comunicación éramos os que estábamos equivocados, porque realmente mantén os dous grupos de goberno, Partido Popular e o Noia, manteñen tal cual os datos que tiñan ata o día das eleccións. A mí este caso me lembra o Prestige. Bueno, a mí me lembra os Bateeiros e na Illa e Vilanova, porque si hai un sector que pesa tanto na Illa como Vilanova é o sector bateeiro, e con todo o conflicto que están enfrentados pola mexilla coa Xunta, e en Vilanova pasearon o PP, e na Illa... Pero Vilanova, Gonzalo, por exemplo, foi cos bateiros a manifestación a Santiago, donde se pedía dimisión da conselleira. Pero bueno, é o partido final, quen está dándoche... É o partido, pero bueno, cando se eres alcalde, sabes xogar túas bazas, e te pos ao lado dos veciños, inda que te tiñas que enfrentar ao partido, eso quedou moi claro tanto con Gonzalo como con Matías. Bueno, pois... Naquela foto famosa. Sí, pois nada, moitos cambios, moitas novidades que seguiremos aquí contando en Canal Rías Baixas. Se vos parece, dentro de 4 anos nos volvemos a xuntar aquí no contraste xa de camiño destas eleccións do ano 2027, a ver como son as cousas para daquela dentro de 4 anos. José Pereira, director do Diario de Arousa, moitísimas grazas. Pedro Pérez, director adxunto do Diario de Pontevedra, graciñas tamén por estar esta noite. Maruxa, Alfonso, moitísimas grazas. La Voz de Galicia, Juan de Sola, Onda Cero, tamén moitísimas grazas por estar esta noite aquí connosco en Canal Rías Baixas. Gracias, boas noites. E agora facemos unha pausa de contado, recibimos aquí a Luís López, o presidente provincial en Pontevedra do Partido Popular. Temos moitas cousas que preguntarlle, moitos concellos que analizar tamén con el, e por suposto a pregunta do millón, quen vai ser o próximo presidente ou presidenta da Deputación de Pontevedra. A ver se conseguimos esa primicia. Bueno, pois aquí continuamos neste contraste, esa análise. As eleccións do pasado domingo volven situar o Partido Popular como a forza máis votada na provincia de Pontevedra, aínda que na nosa contorna iso vai repercutir en pouco menos de 10 alcaldías. Imos analizar este 28M co presidente provincial do Partido Popular, Luís López. Moi boa noite. Hola, boa noite. Benvido a Canal Rías Baixas. Bueno, primeiro, antes de nada, unha valoración, un balance dos resultados do pasado domingo. Supoño que moi satisfeitos no Partido Popular por volver a situarse como a primeira forza da provincia, non? Bueno, antes de nada quero agradecer o convite que me formulastes, é a primeira vez que estou nestes estudos, reitero o meu agradecemento. En canto aos resultados, pois a verdade que a valoración moi positiva. Nós tiñamos uns obxectivos claros, o primeiro delas era volver a ser a forza máis votada da provincia, e o acadamos de xeito importante, e logo o segundo obxectivo era a Diputación de Pontevedra, a cal pois que a suba de 3 deputados nos permite ter esa maioría absoluta. Precisamente a presidenta, aínda presidenta provincial Carmela Silva, recoñecía na súa última comparecencia como presidenta que non agardaban eses resultados, non contaban con perder a Deputación. Non sei se do outro lado, no lado do Partido Popular, se tiña enriba da mesa como unha das previsións e como unha opción real de recuperar esa Deputación. De todo outro xeito, non lle sorprendeu a vostedes recuperar a Deputación? Bueno, eu sempre manifestaba que era difícil, pero non imposible. Logo tamén hai outra premisa, que en política nada está escrito. E logo baixo iso nos fixamos os nosos cálculos, se deseñou unha estrategia xa desde fai meses a efectos de obter esos 3 diputados nos partidos judiciais clave, que neste caso era o Partido Judicial de Pontevedra, de Vigo e de Tui, e que nos daría esa maioría, e logo, bueno, pois, lóxicamente, este é un mérito sobre todo dos candidatos e candidatas. E aí tamén se fixo un traballo moi importante de poñer os mellores candidatos, dotáronse dos mellores equipos e deseñaron os mellores proxectos para cada un desos concellos, non só destes 3 partidos judiciais, senón que tamén, por exemplo, no Salnés, pois, era importante manter o diputado que había, nas últimas, pois, quedará o PSOE a tan só 1000 votos, polo tanto, xa digo, isto é un éxito colectivo, si é certo cunha estrategia moi concreta en 3 partidos judiciais, e xa digo, imposible, non. Polo tanto, para nós foi unha realidade que traballamos moitísimo. Bueno, xa sabe como somos os xornalistas nos últimos días, empezaron a chegar mensaxes especulando de quen pode ser o próximo presidente ou presidenta da Deputación.
Hai varios nomes en riba da mesa, Rafa Domínguez do PP de Pontevedra, tamén de Pontevedra, Pepa Pardo, Marta Fernández Tapias en Vigo, temos tamén, por exemplo, a Nava Castro, sobre todo o nome que máis soa e o que máis veces se escoita é o de Luisa Piñeiro, exalcaldesa de Moraña, ademais tamén foi delegada da Xunta en Pontevedra, cargo que vostede agora ocupa. Esas quinielas van na boa liña, vai ser Luisa Piñeiro, a próxima presidenta da Deputación de Pontevedra? Ben, eu dicir que estas quinielas se enmarcan dentro do que é a lóxica, é dicir que 3 días despois das eleccións, claro, chega o momento de ter que nomear, elixir un presidente, pero non deixan de ser quinielas. Nós, a nivel de partido, temos algo que é un proceso interno, agora o que corresponde é constituir as corporacións locais, porque hai que lembrar que logo son os concelleiros de cada concello o que elixen os diputados por partido judicial. Logo son eses deputados os que elixen o presidenta e presidenta da Diputación. E nós é certo que temos moitos homes e mulleres de norte a sur, de este a oeste, nos 61 concellos que terían unha valía máis que sobrada para ser presidenta e presidente. Calquera desos nomes que vostede comenta, pois podría selo perfectamente, pero insisto, como calquera outras moitas persoas que temos no partido, no conxunto da provincia. Bueno, pois estaremos atentos a ver finalmente cal é ese nome para a presidencia da Deputación de Pontevedra. Na súa despedida, Carmela Silva dicía estar moi satisfeita co traballo feito nestes últimos 8 anos. Dubidaba un poquinho da continuidade que vai ter o proxecto que ela liderou nestes 2 últimos mandatos, poñendo en cuestión que se vayan continuar, por exemplo, as políticas que se lideraron na Deputación, por exemplo, en materia de igualdade ou mobilidade. Isto era o que dicía na súa derradeira comparecencia como presidenta da Deputación. Eu sufriría moito se este avance transcendental único que pasou nesta provincia pois fora cambiado para voltar ao pasado, non? Se non se seguirá coas políticas de igualdade, que teño dúbidas, coas políticas de mobilidade amable, que teño dúbidas, coas políticas de medio ambiente, que teño dúbidas, coas políticas de cultura, que teño dúbidas, coas políticas de deporte, con repartos con criterios obxectivos, que teño dúbidas. Pois precisamente quedamos con esa última frase de Carmela Silva, ese reparto equilibrado dos fondos, por exemplo, ese famoso plan concellos tan aplaudido por alcaldes e alcaldesas de toda a provincia, non só do Partido Socialista do BNG, tamén moitísimos alcaldes do Partido Popular que aplaudían, non? Este novo xeito de reparto de fondos, de xeito obxectivo e equilibrado entre os distintos municipios. Nesta nova deputación do Partido Popular vai continuar esta forma de repartir os fondos? Bueno, non é o momento, lóxicamente, de falar como será o futuro da Diputación, as liñas estratégicas, hasta o momento no que se constitúa, pero dito eso, eu que son unha persona que sempre digo que a administración, ou sexan concellos, diputacións, gobernos autonómicos, independentemente da cor política, pois fan cousas boas, outras non tan boas e outras tan malas, pero eu neste caso, pois son a presidenta da Diputación e diría, me faría a reflexión, oye, moi ben non o puden facer porque a xente, os veciños, os pontevedreses, dixeron non ás políticas, moitas delas que levou a cabo a Diputación. Bueno, pois se parece agora facemos un repaso por algúns dos concellos quentes nestes momentos nas distintas comarcas de Canal Rías Baixas. Comezamos, lle parece, en Cambados, de novo, Cambados pode, José Ramón Abal volve ter a chave do goberno, como hai agora 8 anos, no 2015. Non sei desta volta como ven a cousa no Partido Popular, confían en que desta volta José Ramón Abal, Cambados pode, apoie a candidatura de Sabela Fole, ou temen que de novo entregue a alcaldía, neste caso o Partido Socialista, que se poida volver a artellar un cuadripartito na localidade? Como se vive a situación de Cambados dentro do Partido Popular nestes momentos? Bueno, pois a verdade é que en Cambados Sabela Fole o seu equipo tuvo uns magníficos resultados, quedándose a tan só un concelleiro da maioría absoluta, e o Partido Popular xa sabemos que se nos exixe a mellor nota, non é sobresaínte, sino que se nos exixe matrícula de honra, a excelencia. É dicir, partindo deso, nun concello que
a pouco non quitamos a maioría absoluta, ábrese un escenario de posibles pactos ou incluso que deixen de gobernar en minoría. Lóxicamente, pois, o que ten que facer o Partido Popular tender a man a grupos ou, neste caso, opcións que teñen un concelleiro que poden estar dispostas a formar parte do proxecto do Partido Popular, ou ben o apoio ou a abstención. Bueno, pois é un escenario que é todavía nunha fase moi inicial, que nesto tamén di a experiencia que xusto nos momentos que máis se van chegando ao momento da constitución das corporacións é cando se acelera. Pero, bueno, eu creo que confío que todas as asociacións políticas o que teñen que respetar é o que dictaminaron as furnas o pasado 28 é que Cambados que era un goberno do Partido Popular. No 2015, José Ramón Abal Cambados Pode chegou a pedir, a reclamar a alcaldía para el, malia ter un único concelleiro, mesmo escenario que nos atopamos agora. Neste proceso de negociación, todo é negociable, podese falar de todo, ou hai cousas que xa de entrada van quedar descartadas, como por exemplo, darlle hipotéticamente esa alcaldía a Cambados Pode? Bueno, eu son unha persona como presidente que sempre outorgo autonomía local a cada agrupación, pero dito eso, neste caso, pois eu, lóxicamente, entendo que para nada pode ostentar a alcaldía un grupo que tuvo un só concelleiro. Bueno, se parece, imos agora ata a illa de Arousa, ali tamén Vitoria, non sei se decir do Partido Popular ou de Matías Cañón. Como se vai resolver todo o problema que se abre agora no seo dos populares na illa de Arousa? Matías Cañón por esa condena por malos tratos do ano 2011, o partido xa indicou que non vai formar parte do grupo municipal do Partido Popular. Hai que ver agora que pasa cos outros 4 concelleiros que forman parte da lista do PP, se van aceptar a oferta do partido de seguir dentro do PP ou se van seguir os pasos de Matías Cañón e van pasar o grupo de non adscritos. Non sei como pensan que se pode resolver esta complicada situación que se abriu nun concello onde, en principio, non iba a haber grandes complicacións para o PP. Ben, é dicir, no de Illa de Arousa chama a atención pois o gran resultado que tivo o Partido Popular, con xa Matías Cañón, o partido pois actuou con contundencia. O domingo todos os veciños da illa foron a votar coñecedores da situación de Matías Cañón, e aínda así pois obtivo un respaldo maioritario, onde claramente os veciños da illa pois dixeron que tocaba cambio, aínda que, como dicía antes, a nós que se nos exixe a matrícula de honra non pudemos chegar a maioría que lle outorgaría un goberno. Dito isto, a nosa postura ao respecto sigue sendo a mesma, somos moi claros e, polo tanto, agora tomarán a acta, adquirirán a condición de concelleiros, e logo é un tema personal, cada un, cando chegue o momento da votación no pleno, pode facer co voto pois o que dispoña. Chegado a ese punto, pois lóxicamente será cando o partido pois actúe, como fixo no caso de Matías, que desde, bueno, con carácter inmediato, pois tuvo unha resposta. No caso desta noticia de que era unha persoa condenada por violencia de xénero, por unha agresión no ano 2011 a unha exparella, cree que se resolveu todo da forma máis correcta, máis dilixente posible por parte do Partido Popular. Séntense de algún xeito defraudados ou traizoados con Matías Cañón por non ter dado conta deses feitos ao partido? Bueno, é certo que descoñecía eses feitos, tamén das circunstancias de que levo 10 meses no cargo, pero tampouco daquelas se falaba aínda de Matías Cañón como candidato polo Partido Popular. Pero en todo caso, cando coñecemos, nós nos puxemos en contacto con el, as listas xa estaban publicadas, polo tanto, só que había unha renuncia, el manifestou que non iba a renunciar, e unha decisión persoal, nós non podemos obrigalo, tamén lle comunicamos que se non renunciaba, pois que non tomaría posesión como concelleiro do Grupo Municipal do Partido Popular. Por lo tanto, eu creo que actuamos de xeito rápido e de xeito contundente. Bueno, pois parece agora marchamos ata o Concello de Meaño, ali o Partido Popular pasou de ser a primeira forza a cadar tan só un único concelleiro, maioría absoluta do excandidato popular de Carlos Viéitez, agora líder de Veciños de Meaño, 8 concelleiros para Carlos Viéitez, maioría absoluta. Neste caso, máis que unha valoración destes datos do Concello, ese mal dato para o Partido Popular que, cando menos, consegue sobrevivir con ese único representante, con Suso Sueiro. Queríalle preguntar polo
hipotético proceso de reconciliación entre Carlos Viéitez e o Partido Popular, atendendo, por exemplo, ou facendo un paralelismo co caso de Ribadumia con David Castro nos anteriores comicios, candidatos de independentes, xa estivera no Partido Popular, pasou a independentes e agora de novo no Partido Popular. Cree vostede, ou gustaría a vostede, que no caso de Meaño se vivise unha progresión semellante, que quizáis dentro de 4 ou 8 anos haxa reconciliación con Carlos Viéitez e que volvese a familia do Partido Popular, atendendo máis aínda ao apoio masivo que tivo por parte da veciñanza de Meaño? Ben, eu no caso de Meaño, pois isto hai que enmarcalo xa no ano 19, cando todo aquel proceso determinou que Carlos Meaño fora expulsado do partido, e polo tanto chegamos ás eleccións do ano 23, donde o Partido Popular quixo realizar o seu proxecto e donde o encabezou Suso Sueiro. Cal lle quero agradecer enormemente pois, o traballo, o esforzo, a valentía e a xenerosidade para, xa digo, configurar logo a candidatura a botar a andar o proxecto do Partido Popular. Os resultados, bueno, pois a verdade é que o Partido Popular con un representante pois non é un resultado que corresponde con todas as eleccións pasadas nun territorio Meaño onde é do Partido Popular. O futuro, o futuro nunca se sabe o que podrá pasar, pero calquera que vexa un pouco a nosa maneira de actuar ali onde hai xente que pertenceu ao proxecto, formou parte da familia do Partido Popular, se sinte identificada co Partido Popular, nun momento ou noutro, por sempre trata un de tender acordos e chegar a puntos de encontro e a partir de aí construir principalmente concello, porque para nós o máis importante non son as siglas, que tamén, pero o máis importante son os veciños e as veciñas de cada concello, neste caso de Meaño. Bueno, ainda temos que agardar para que se constitúan as corporacións e tamén para darlle xeito que vai ser o pleno da Mancomunidade do Salnés en función de como queden esas corporacións. O Concello de Meaño, veciños de Meaño, Carlos Viéitez de novo podería ter a última palabra sobre quen vai presidir a Deputación. Non sei se o Partido Popular está aberto a sentar a negociar con el, con veciños de Meaño, ou xa descartan que Carlos Viéitez vai a apoiar a un hipotético candidato do Partido Popular, se de novo lle daría a presidencia da Mancomunidade ao Partido Socialista? Non podemos descartar eso do momento en que todavía non houve plantexamento ningún tipo de negociación ao respecto. Bueno, pois se parece, marchamos agora ata a comarca de Pontevedra, primeira parada en Barro, ali máis alá de quen gañou as eleccións. Finalmente o Bloque Nacionalista Galego continúa como principal partido nese concello, malia perder a súa maioría absoluta. Había outra batalla por ver quen gañaba na dereita, se Landín ou o Partido Popular. Vemos que finalmente podemos dicir que foi Landín o que gañou esa batalla, aínda que pola mínima, 2 concelleiros para Xuntos, un único concelleiro para o Partido Popular, Eduardo Ruadas. Como creen vostede agora que se pode ir recuperando o proxecto popular no Concello? Entendo que consideran que este momento é o de tocar fondo e a partir de aquí recuperarse. Bueno, aquí decir que o gran perdedor foi o alcalde, é dicir, o que hasta ahora era o alcalde que perdeu a maioría absoluta, e logo, bueno, pues había unha serie de partidos entre os cales estaba o Partido Popular e Landín, que foi alcalde moitos anos do Partido Popular. Eu o dixen xa cando foi todo o proceso de Barro que moitas veces os proxectos, efectivamente, hai que facer que cheguen ao fondo, non intencionadamente, pero irreconducible, e logo a partir de aí empezar a construir. Nós en Barro xa estamos construindo o noso proxecto, ao mellor non deu os froitos desexados agora, porque, bueno, pois eso hai que decirlle aos veciños todo o que se quere facer, esa é cuestión de tempo, pero eu que sí estou convencido que dentro de 4 anos o Partido Popular vai ter un proxecto para os veciños que o vai a ilusionar e no que van a poder a confiar de xeito maioritario. Na cidade de Pontevedra, tamén na cidade de Vilagarcía, o Partido Popular primeira forza, non sei se agardaban eses bons resultados, quizáis na cidade de Pontevedra sí e na de Vilagarcía non? Decío antes, en política non está nada escrito. Nos concurrimos ás eleccións en Vilagarcía, despois de anos onde había procesos tamén convulsos para a elección de candidatos, candidatas, congresos, e aquí houbo, en base á autonomía local que lle outorgamos
desde a dirección provincial, unha elección de candidatos, onde se postularon 2, onde chegaron a un acordo 2, onde fixeron un gran equipo, logo onde deseñaron un proxecto sumamente realista e, sobre todo, apegado á rúa, un proxecto con cercanía de ti a ti, que era unha das moitas cousas que lle faltaban ao alcalde. Eso, lóxicamente, o electorado o percibiu e por iso lle deu esa ser a lista máis votada. É dicir, estamos falando de que o Partido Socialista, o alcalde Alberto Varela, non só perdeu a maioría absoluta, sino que pasou a ser a segunda forza política na terceira cidade máis importante da provincia. Dicían antes os nosos convidados no tempo do faladoiro que quizáis se subestimou a Ana Granja como candidata, que non se lle tomou en serio coa suficiente forza para finalmente demostrar que sí, que ela tamén podía liderar esa alternativa e converterse, como neste caso, na primeira forza. Home, non creo que se que fosa os matices que tiña o PSOE con respecto a Ana Granja, porque Ana Granja, todo o mundo sabe, unha persona con experiencia na corporación, foi concelleira, todo o mundo sabía do que era capaz, ademais unha persona que tiña unha conexión ca rúa, non só do casco urbano, sino das parroquias de Vilagarcía, que lle permitía ser unha seria opción para ser alcaldesa. Dicíanos esta mañá os compañeiros de Canal Rías Baixas que ela, así todo, non descarta intentar polo menos falar co Bloque, con Esquerda Unida, que conta ademais co apoio do Partido Popular, aínda que sexa unha opción moi remota, ela polo menos vai intentalo, non? Bueno, que xa non é só intentalo, porque aquí tamén se producen contradicións moi curiosas. Me comentabas antes o tema de Barro. O alcalde perde a maioría do Bloque e di que oye, deixen gobernar a lista máis votada. Pois iso que se aplica o conto tamén noutros concellos. Oye, en Vilagarcía, deixen gobernar a lista máis votada. Ou acaso o que pide o Bloque en Barro non vale para Vilagarcía? Pero no caso de Vilagarcía dan sumado, non, con máis apoios de outras formacións, cousa que en Barro non teñen ese problema, non? Bueno, pero no caso de Barro vai a ter que necesitar para ter esa maioría o voto de algún dos partidos. E agora, bueno, pois o alcalde debe ter medo, intúe que ao mellor outras forzas que a suma poden andar, que lles dé a suma, e claro, el di, no, oye, seades sensatos, deixemos gobernar esta máis votada. Pois iso mismo que o apliquen no resto dos concellos, e poño o caso de Vilagarcía, oye, deixen gobernar a lista máis votada, é dicir, a xente en Vilagarcía pediu un cambio. Díxolle non a todas as políticas que levan emprendidas os gobernos de esquerdas, que foron durante moitos anos. Ali o Partido Popular só gobernou 4 anos. Volvemos de novo á cidade de Pontevedra. Na noite electoral, Lores dicía, escoitábamolo antes na primeira parte do programa, que tomaba nota do recado que lle daban os veciños e veciñas da cidade de Pontevedra con ese retroceso de 2 concelleiros, pero casi todo entendía que os veciños e as veciñas, os votantes, querían que el seguise sendo o alcalde, malia esa perda de 2 concelleiros. Que lle parecen estas declaracións de Lores? Bueno, Lores, pois é un futurible alcalde que, lóxicamente, vai ser a última legislatura que vai a ser alcalde se dan chegado ao final, porque, ademais, estamos a falar que o seu socio do goberno, que si é finalmente o PSOE, son 2 persoas que non se entenden. Esas legislaturas son complicadas. Insisto, Lores sabe perfectamente que no 2027 xa non se vai volver a presentar, porque sería o candidato do Bloque que perdería as eleccións ante a maioría absoluta que vai acadar o Partido Popular. De Pontevedra apoio ali unha das grandes noticias para o Partido Popular, esa histórica maioría absoluta de Ángel Moldes. Supoño que logo de 28 anos con Luciano Sobral, co histórico e veterano alcalde nacionalista desta localidade, vostedes xa daban por feito, non, eses bons resultados neste municipio? Home, no ano 2019, estando Luciano Sobral de alcalde, Ángel Moldes, o candidato do Partido Popular, xa se quedara a 200 votos. Polo tanto, xa se facía ver que iba a haber cambio, independentemente de quen fose o candidato do Bloque, porque foron 4 anos donde Ángel Moldes foi trasladando o seu proxecto, coñecían o seu proxecto, un proxecto realista, os veciños de Poio, polo tanto, aí o cambio era imparable. Ademais, se deu a circunstancia de que, efectivamente, quen foi 28 anos, o deixou, probablemente, sendo coñecedor de que iba a perder as eleccións, e motivou un resultado histórico que
o que acadou Ángel Moldes e todo o seu equipo. Bueno, pois en ter en conta os concellos de Pontevedra e Poi onde o Bloque vai en retroceso, certo é que no resto da nosa contorna o mesmo acontece no PP que no Bloque, os dous van á alza fronte a un Partido Socialista en retroceso. Non sei se neste caso cree que quizáis a política de Madrid foi a que influiu neste retroceso tamén aquí nas nosas comarcas para o Partido Socialista. Home, depende ao mellor do concello en cuestión, pero a nivel municipal a xente vota en clave persona, en clave individual, en clave candidato, candidata, en clave equipos dos que se rodean en clave proxectos. Non sei, ao mellor en ámbitos urbanos si pode ser certo que teña maior incidencia o que é a política nacional, pero bueno, eu creo que no conxunto de Vilagarcía, no conxunto do Salnés, pois o grado de poboación que pudo determinar o voto para un lado ou por outro en función de Madrid, pois eu creo que é mínimo. Sí que é certo, non, que decimos que sube o Partido Popular, pero tamén o Bloque sube e iso implica máis presenza nos distintos plenos e tamén máis poder. Temos, por exemplo, varios casos de concellos onde, aínda que o Partido Popular é a lista máis votada, sí que vai gobernar ou vai ter o bastón de mando o Bloque, por exemplo, o caso de Pontecesures. Non sei se se poden extrapolar estes datos ou estes resultados, xa saben como é estas cousas, a quizáis unhas hipotéticas eleccións autonómicas, aínda que de momento non teñamos data, ese efecto pontón que lle chama, non sei se é tamén un quebradeiro de cabeza, polo menos, ou un toque de atención para esa cita electoral do ano que ven nese camiño pola Xunta? Bueno, poñésmo o caso de Pontecesures, pero se facemos un análisis do que é a provincia, o efecto pontón pinchou. Por que? Estamos a falar de que había 4 concellos moi importantes en canto a poboación e a implantación do proxecto do Bloque, donde os resultados foron nefastos. Pontevedra. O Partido Popular gañou. Poio, gobernada polo Bloque, o Partido Popular acada a maioría absoluta. Ponteareas, unha poboación tamén de máis de 20.000 habitantes, gobernada polo Bloque, con total seguridade, pois o goberno pase a mans do Partido Popular. Logo, Tomiño, no Baixo Miño, donde tuvo un descenso importante. E eran as 4 poboacións referencia que tiña o Bloque na provincia, e nas 4 pois os resultados foron non bons precisamente. Bueno, pois Luís López, presidente provincial do Partido Popular en Pontevedra, moitísimas grazas por estar esta noite aquí connosco no Contrastes en Canal Rías Baixas. Grazas a vos, é un placer estar aquí, espero que non sexa a última vez. Moi boa noite. Bueno, pois, dende logo non vai ser a última vez. Con Luís López, co presidente provincial do Partido Popular, poñemos o punto final a esta tempada do Contrastes que arrancábamos hai agora 8 semanas. Neste tempo ofrecémoslles 2 debates de análise, 29 debates por concellos. Por aquí pasaron máis dun cento de candidatos e candidatas das comarcas de Pontevedra, o Salnés, de Caldas, de Barbanza, de Muros e de Noia, así que tiveron vostedes a ocasión e a oportunidade de escoitar dun xeito máis que completo, máis que plural, a todas as forzas políticas que concorreron a estas eleccións do pasado domingo, do pasado 28 de maio. Un gran esforzo por parte do equipo humano desta casa de Canal Rías Baixas que chega hoxe a súa fin e que remata precisamente cun resumo do que foi este Contrastes de 2023. Son pouco máis de 3 minutiños, pero non o perdan porque é un resumo perfecto do que foi este Contrastes. Moitísimas grazas e ata outra. Dentro cámara 2. Para seguir falando de máis asuntos, damos o pistoletazo de saída aos 30 debates electorais que temos organizados aquí nesta casa. O que pedimos é a confianza para seguir traballando. Eu quero pedir o voto para eses ribeirenses que aman ao seu concello. Hai peligro de volta atrás, polo tanto, voten polo Bloque Nacionalista Galego. El Lores de 99 sí, el Lores de Reina Victoria no e que toca cambio en Pontevedra. Merecemos unha xestión dos recursos municipais eficaz e transparente. Conseguir un concello no que nacer. O vamos a seguir facendo millor todavía. Eu quero volver a abrir as portas do concello. Coas mans libres. Nunca xa máis diremos que vamos a facer unha cousa e despois facer o contrario. Me comprometo a trabajar sin descanso. Por unha Vilagarcía con xente. Pontevedra non pode quedar á marxe. Eu que vos pido a confianza neste novo partido. Que nos dedes esa confianza. Te pido o teu apoio para o Partido Popular.
diferencia que hai comigo e con vostedes é que vostedes nunca estiveron na oposición e van a ver o frío que fai na oposición. A política da miñoca que ten o alcalde que temos en Barro. Pero bueno, non lle guste a escoitalo. Eu non vou berrar, non vou entrar en crispación. Pero vostede como ten esa cara dura para mentir? Eu non invento nada, dixéchelo ti. Está inventando todo. No. Todo está Está na prensa, David. Estáme difamando, home. Pero como iba difamando? Sea serio, home. Si sabemos o que lle pasou ao candidato do BNG, que se asustou, é dicir, nun acto de cobardía, estando aquí presente, levantouse e marchou. Non teño que estar diante dunha manifestación, nin diante dunha pancarta, para que me preocupe que haya médicos. Votamos todo abaixo. Entonces quedamos sin nada. Así é todo, é un debate e na medida en que se respecten poden intervir cando consideren oportuno. Déixeme rematar. Pero podo interactuar, Sí, pero pode interactuar sin interrumpir. Señor Mougan, señor Castro, señor Mougan, señor Castro, candidato do BNG, candidato do BNG, candidato do BNG, candidato do Partido Popular. Un momentiño. Quédanlle tan só 20 segundos. Perdón, discúlpame, non me interrumpas. Teñome que poñer serio con vostedes porque cando falo o moderador, aquí quen manda son eu, non son vostedes e teñen que calar. Grazas aos seis por participar esta noite neste debate do Concello de Pontevedra. Rianxo sí ou sí vai estrear novo alcalde. Vémonos de contado no Contrastes Ribadumia, no Contrastes Vilanova. Ribeira, Sanxenxo, Porto do Son, Contrastes Portas, Catoira, Contrastes Poio aquí en Canal Rías Baixas, Concello de Outes, Pontecesures, Concello de Moraña, Cuntis, Contrastes Noia. Marchamos ata o Concello do Grove de contado, Contrastes a Illa en Canal Rías Baixas.